contaré a historia dun xoven labrejo que antes de embarcar xa fora mariñeiro. La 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 estranxeiro hai 4 metros e medio, que a maleta xa na porta hai 4 metros e medio. La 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 la. Carido pasaron pola marosa sen pensar en nada, deixando todo atrás. Las planeadoras para cargar de farlopa, non penses en nada, solo dalle gas. Con rapaz novos dispostos a dejar por non ganar duro andando cheo mar. A cousa está jodida, moitas veldas que pagar, viros obrigados a ter que pilotar. Hai niebla no mar, hai niebla no mar, que se escoite faro de Cabo Estar. Hai niebla no mar, hai niebla no mar, que se escoite faro de Cabo Estar. Hacia o norte que aí van a illa de Salvora, punto para descansar. Estaban sachejando, faltaba pouco xa, xo se estaban esperando. Vamos a pasar, a su fillo de puta foise a chivar. Vendidos e engañados, tiveron que escapar. Fixeron firme no mando, nos a romper o mar. En tempo a pensalo, tiveron que revirar. Como di, hai niebla no mar, que se escoite faro de Cabo Estar. Hai niebla no mar, hai niebla no mar, que se escoite faro de Cabo Estar. Boas amigos e amigas, dende Galicia Estranxeiro desexo-vos Feliz Navidad, que seades moi felices, que o pasedes moi ben e próspero ano novo. Xa que estamos por aquí, de novo, quería agradecervos que sigades pasando por aquí e decirvos que estamos a piques de chegar aos 100 suscriptores. Galicia Estranxeiro é como ir a unha excursión. De momento, casi xa enchemos 2 autobuses, pero cada vez que mirades un vídeo é como que estamos unidos nesta comunidade para disfrutar e, polo menos, pasar un pouco tempo entretenido. Sin máis preámbulos, tamén quería agradecer ao grandísimo David Carreira, cantante de Leira Rock, que non había outra persona mellor indicada para estrenar esta nova edición de Galicia Estranxeiro. Showman Edition. Así que nada, que seades moi felices e deixamos que a entrevista, que é maravillosa. Un saludo! ¿Qué pasa, tío? Chaval, ¡Buenas tardes, lechería! ¿Qué tal? Viva a tomar café, o grandísimo David de Leira Rock, chaval! Grandísimo, porque son grande. Porque comí moito de pequeno, non é Mira rico. por entrar, señor. Reparte hostes con pan. Vai, iso cura, tío. No pueblo, é como eso te reparte de todo o mundo. Mola, mola. Bueno, para... Claro, ahora se vamos a mirar el concertillo, Sí, Leira Rock, eso lo vai, eso lo vai. de sesión vermú. Sí, ainda... Non te vi ningún vermú, cousa. Vale. Ainda nos invitaches a min a Inma a cantar Sí, unha canción sí, e todo. moi bonita. Se quero nada de ti, moitísimo, nas Sí, heredeiros, sí, por por Dios. supuesto, os heredeiros son os nosos Ostras. pais. Aparte acabaron de gravar o disco, bueno, non, están grabando. Sí, están grabando. Alguna historia, subir Sí, e sí, tal.
Fano van a volver. Bueno, este rock and roll de lo bueno. Vamos ir juntos a mirar Estamos que non poníamos los calzoncillos. Dios, que vuelvan a que chequen Dios, Dios. Estamos chos do rock and roll aí supurando. Dios, heredeiros, darme radioactividad. De feito, fixémonos amigos gracias a heredeiros, verdad? Sí, chaval, é verdad, como foron os nosos comenzos? Os nosos comenzos, cando fomos a mirar un concierto de Toñito de Poi no lugar dos Devas. No lugar dos Devas, sí. Sí, indo pa Cañiza, ¿no? En Covelo, realmente en Covelo, arriba en un monte, Sí. un sitio espléndido, o sea, verdad que Bonitísimo, aparte de casa rural, sí, esa así. E tocamos os Leira Rock e resulta que no público ese día estaba Isma, Sí, sí. a súa muller Inma e algún colega tamén, Sí, ¿no? era Santi, estaba Santi. Despois foi cando Sí. no carnaval Aí en plan, Entroido de non te verán. conocía, non faláramos, sí, en plan, solo te escoitábamos e mirábamos tocar, a verdad que guai. Pero logo foi gracioso iso, no carnaval No de carnaval de verán. Cando íbamos os Íbamos os dous de Toñito de Poi disfrazados, que por cierto te salió o casco de vikingo. Coño, É verdad. E íbamos os dous disfrazados de vikingos, de Aquí está. Toñito de Poi. Aquí está o casco oficial. Aí está, eu reconocín un Toñito de Poi no medio da xente, joder, ostras, tío, un Toñito de Poi como a min e tal. Hostia, Entonces, un Toñito de claro, Poi. tal. E vai cando me dices, tío, joder, tienes o Leira Rock, eu flipado. Dixo, hostia, me conoce a xente polo ser o cantante de Leira Rock. Sí, e foi cando dixemos, sí, se veches ali no lugar dos Devas, tal, Efectivamente, e a partir de aí xa foi apocalíptico guai, Sí, porque foi sí. xusto, o sea, fomos xuntos Aí a mirar arrancou a nosa amistade e a todo. Fomos a mirar o sexto concierto que tocaban os herdeiros aí, hermano. esa diante de todo, xa foi Sabes, a mí contou unha vez un maestro que cando dúas persoas con a mesma energía van pululando polo mundo e tal, pero ao final pasan a ser como a do outro, sabes? Iso foi o que nos pasou a nos. Sí, mola moito. Efectivamente, que temos unha energía cósmica. 1, 2, 3, va! Sete putas que vino una bella de golpe de ver. Reventó yo por los suspiros de tanto que luché. Tiña sede de bebo, unha sete de máis escorou. Fixo todo un foguete no aire, suspira estou por. Eu quero gozar, ese veleriño hasta reventar. Sempre que nos juntamos, sempre, a verdad, que eu paso super guai. Aparte Sí. de que esa prácticamente sempre, bueno, outras veces tal, pero nos conciertos sobre todo, de verdad, xa paso super genial, super feliz. Que bueno, tío, verdad que sí, a mí me encanta facer feliz a xente, tío. Vale. É unha das cousas polas que estou neste mundillo, tío, porque me fai feliz facer feliz a xente, tío. Cando a xente ves a xente pasalo ben e tal, que as túas tonterías, é increíble, tío. Iso é un subidón. Xa, tío, Tío, toda a que canto xente, roja. sempre no público a xente rindo, en plan, disfrutando ca música que A parredes. música é unha terapia, tío. Sí, Unha terapia tío. increíble. Botando risas, que aparte ti eres así moi chicharrachero, moi ameno. Sí, sí, sí. Guai. Xa que non son guapo, nin toco ben, sabes? Tío, con Algo ten que pensado, ser, chaval. Que guai. Pero sí, tío, a verdad que eres un Oye, pero puseste-me aquí tenedo, pero falta a merenda, tío. Ostras, mira. No, venga, despois. Hay que echar más el vídeo que trae más pastitas, Non pasa nada. Que va, mira, tenemos por aquí ferramenta. Realmente temos que saber por un par de cosas. Estuvemos practicando. Antes de gravar este vídeo. Es que estaban un poco oxidadas, la verdad, de no utilizarlas, pero luego vamos a tocar un temillo, por lo menos, Sí, ¿no? sí, claro. Me estuviste enseñando ahí un... Aparte, falando de esos temas, faz así como covers, ¿no? De colles versións... Sí, a ver, claro, eu non sei cantar en inglés, non sei falar en inglés. Entonces, por exemplo, algúns temas que nos molan a min en esa Fidel, pois empezamos a tocarlos e ao final pois acabamos poñendo unha letra en gallego, ¿no? Como, por exemplo, bueno, o Boucho Pijuai, Estilo de ellos, sí, ¿no? o Boucho Pijuai é unha canción de Recambio Estucho e tal, que nos mola moito, e fixemos e o Dulce Marián empeza sendo como de Recambio Estucho, pero bueno, ao final diño unha volta, levei no meu terreno que quería dedicarlle a xente que está detrás das barras, sabes? Que sempre nos mentes traballamos Vale, sí, que nos aguantan e todo. esa xente que aguanta os borrachos como a nós, sabes? Mentre nos pasamos ben, joder,
Pois esa xente Un está poquito, estamos aí rompendo a cabeza todavía. molestando. Eu non sei, non? Menos, tío, Pero borrachos son así. con cariño, sempre. Sempre, eso sempre, con respeto, Con respeto, iso sí. Sempre facemos con E respeto. entón dedicaches ese cover. Esta canción sempre lle quero dedicar a xente das barras que están traballando mientras nosotros nos divertimos e realmente a xente dos locales son os que apostan pola música, os locales pequenos como tocamos hoxe son os que apostan pola música en directo, tío. Vale, Estamos a vale, agradecer, tío, que haya xente que pensa e que ainda cree na música en directo. Iso é mellor, tío. De verdad, os conciertos que vas a ver, o sea, son unhas personas que están uns artistas aí en directo, tocando en directo Artistas e todo. sí, para nós, bueno, queda guai, Creo que sí. Pois é de agradecer, non? Porque Sí. están aí, chaval, facendo o que saben, o seu hobby, o que sea, facendo explotar a xente. Sí. Aparte que, joder, un artista que está aí tocando, tío, hostia, pois sabe... Sí, facer se algo agradece. guai. Desde logo é increíble, non? Nos ahora levamos mira, desde a pandemia tocando. Nos nunca pensamos de ter tantos fans que nos viñeron de saber que nos viñeron a ver aos nosos conciertos, con as nosas Por camisetas. cierto, camisetas, con queda- Figueira. Sí, as camisetas en unha línea de camisetas tendes que falar con nosa manager Nat, que por cierto vou aproveitar aí. As camisetiñas sabes que línea de camisetas. E agora vamos a sacar sudaderas. Están Pero- esos calzoncillos. Tangas e calzoncillos están a siguiente temporada. En a siguiente temporada. Pero quero aproveitar e agradecer a toda a xente que ven os nosos conciertos, é increíble, tío. Leira Rock somos o máis fidel, o sea, non somos solo de fidel, somos todos, tío, somos unha familia, porque é increíble, de verdade, nós nunca pensamos ter un grupo de fans que nos seguiran como a xente da bandeira de Coruxo Andrés, Vani, Robert, bueno, todos eles, non? Toñito Portugués, que ya marcamos hoy en todos os conciertos. Toñito Portugués. Como Joder, non sei, todo o mundo que ven os nosos conciertos, Isma, Inma, ti, tua muller, moita máis xente que ven, o sea, todos é increíble, non? Logo, temos xente que participa con nos nos vídeos, que quer salir con nos nos vídeos. Cacholo, a xente dali da cantina de É verdad que esa é San Sebastián, unha parte interesante para comentar de Leira Rock, ou dos que vídeos. sempre promocionades donde vos contratan para, bueno, jalar as dos partes, non? Para Sí. vos conocervos e o local tamén conocerse. E sempre facedes un vídeo con unha temática aí graciosa. Sí, a veces, cuidado, isto empezou así a coña. Empezou, pois, que facíamos un vídeo cada vez que tíamos un concierto. Pero claro, nos tíamos un concierto cada mes. Entonces, claro, pero empezamos a facer un vídeo así de cachondeo para promocionar o concierto. Pero claro, a cousa foi sellando, cada vez máis concertos e tal. Entón a xente se che pide, joder, non me vas a facer un vídeo. Nos mola, non? E creo que creemos que nos dá rollo o tema de facer Yo creo que sí. Prima, tío, ¿qué tío? Aquí están pegando tiros de verdad, chaval, que mataron a un fulano ahí, tío. Prima. a raspar, Deli, vas a raspar. Prima, chaval, yo estoy pasando un medio de la hostia, tío, pero vamos a ver, Fidel, ¿en qué momento se nos ocurrió ganar de ir a pegar tiros a guerra? Que eu non valo país, tío, ti tampouco, joder, que somos autónomos da música, tío. Hostia, un helicóptero, espera, está viendo para aquí. É Dornosos, non? Non di dispares, é Dornosos. Pero está chegando aquí, Señor sargento, pero... ¿Qué facedes aquí? Que teñes que estar de mediadores? Ya estamos, no medio. Mediadores, era poñerse no medio, caen os hostias por todos lados. Me cago un día que non damos atendidos, non salen os tiros. Teñes que estar de mediadores. Isto é moito. Mima, tío, que é iso? Iso non é deste planeta, chaval, me cago na puta. Mima, tío, iso parece que está indo hacia a iglesia. A mí isto damos tío de medo, tío. Gente, cara. Mima, para, que é iso, tío? Boas noches! Son un extraterrestre! Alquilei un Ferrari para ir por todo lo grande a Coruña, a Oleiros. Es un despilfarro. Que despilfarro, se liu baratísimo, tío, xa verás. Hombre, os señores de Leira Rock por aquí. Sí, somos nós. Mandan a compañía de Ferrari aquí a buscar, pues. Este é o Ferrari que alquilamos, non? Hombre, por supuesto. Último grito en tecnología punta. Home, non, sí, Ferrari, pero... Hombre, ten aire acondicionado, techo panorámico, butacas de luz. Tu día sí, apirolado. Para consagrare sin Nintendo nada de nada. ¡Sanjenjo! Pero bueno, sí. ¡Con mi IP! ¡Está boa! Está fresquita. Por el poder de Fender, Gibson y los herederos da Cruz. ¡Queima! ¡Queima! ¡Somos los menos los que quema!
A continuación vamos a pasar ao compañeiro do tempo que vai dar o tempo para este fin de semana. Adiante, compañeiro. Se avecinan anticiclón nas Azores, rotura de cordas e máis familia. Perdón, compañeros, temos unha noticia de último momento que acaban de mandarme aquí, estou lendo, que están os fans de Leira Rock diante donde están hospedados porque ao parecer vai haber un concierto deles este fin de semana en Vigo, no Magui. Vamos alá, compañeira, Vane, pasamos a conexión. Estamos aquí onde están hospedados os Leira Rock. Hai un grupo de fans aquí. Somos os fans de Leira Rock. Que vamos a ser fans? A nos pájanos por salir no vídeo. Vamos a ver, dicen que a música é vida, non? Pois compartir música é compartir vida, tío. Sí, alegría e tal. E alegría. Desconectar un pouco do mundo que nos agobia, do traballo, de todo. Pois ter un momento así... Non, eu por iso tanto me gusta ir a veros e tal, porque é como unha desconexión, como cando vamos a mirar tamén os heredeiros ou así, é como empeza e desconexión. Ir a ver heredeiros, é esa droga, tío. Sí, que por favor, mira. Non se nos nota nada que somos fans de heredeiros, nin na maneira de falar, nin no casco vikingo. O sea, é por iso, en plan... Mandamos un bicazo desde aquí, os heredeiros. Sí, por favor a todos. Por culpa vosa, non, gracias a vos. Eso. Estamos así, nos, tío, disfrutando do rock and roll, tío. Somos máis grandes. De feito, te salí, mira. Sí, é verdad, vamos a traer máis. Colla ali, home, que estou vendo aí, falando de heredeiros. Un librazo, cultura. Tendes que ler os fans de heredeiros, tendes que ler este. Se non o tendes, xa tardades, porque xa digo hai un par de anos. E bueno, aquí ven as aventuras e desventuras dos heredeiros da Cruz que flipan. É historia, sí. É historia, tío. Isto é a Biblia dos fans de heredeiros. Sí, eso levo eu todas as semanas para sentirme ben realizado. Sí, bueno, da tua vida, que? Contanos algo así, en plan, a ver, ti como empezaches neste mundo da música? Pois mira, curiosamente, sí señor, pois empecé de moi cachorriño, ¿no? Con 11 anos, a ter afición pola música, ¿no? Sempre fun na miña casa, sempre escoitei AC/DC, porque, bueno, meus pais eran moi rockeros, AC/DC, Queen, sobre todo, sí. Despois os veciños, teño os veciños moi heavy, sabes, destes de escoitar Iron Maiden, Judas Priest e todo isto, sempre me molou moito esa música. Eu, Cascova, os meus veciños eran maiores, puñan esa música, eu ali na Cascova, na casa, eles flipaban, porque era un cachorriño, era moito máis pequeno que eles, entón eles flipaban, puñan os chalecos heavy, todos chos de parches, que me quedaban grandísimos. Eu ali presente, tal, daquela non había vídeos, tiña que ver cada día. Cando foi a primeira vez que tocaches unha guitarra ou che regalaron unha? Pois mira, a primeira vez que toquei unha guitarra foi con 27 anos, xa empecé tarde, tío, nas Tíes, da man de Toñito de Poi. A noite que empecé a ter amistad con Toñito de Poi, aí empezou a magia. O grandísimo, adoremos al líder, por Dios. Adoremos al señor. El grandísimo Toñito de Poi. Alabaré a mi señor. Pois mira, sempre, joder, teño moito cariño con Toñito, non? Teñolle que ter... É verdad, como foi esa primeira... Pois mira, ese primeiro contacto con a guitarra foi que eu tiña, o sea, íbamos ás Tías todos os fines de semana no meu primo no barco, entón meu primo xa fora o viernes, pero como traballaba, fun o sábado, cheguei o sábado a terra en Cíes, Pablo, tal, quedamos e dicime meu primo, tío, hai un tío aí pelado, porque Toñito se había afeitado, se había pelado a cabeza para facer unha serie de piratas ou un gasto ou algo. E díxeme, hai un tío pelado aí que sabe todas as cancións de heredeiros e tal. E dixo, pois hai que xuntarse con peladores e tal, non? E díxeme, vai, pero vamos a cenar ao camping e despois buscamos o pelado para tocar con ele. Vale. E íbamos andando pola isla hacia o camping, non? A isla de Rodas, do muelle de Rodas, e pasando polo lago, vimos o pelado a lexos, estaba ali ca súa guitarra, unha túnica naranja, preciosa, e cando me acerco, claro, era Toñito de Poi, entón dixe, joder, gilipollas, como non vais a ver cancións de heredeiros? Xe meu colega Toñito de Poi e tal. E vai Toñito, e levantouse, saludoume, Toñito, saludeino como si tal cousa, sabes? Como si fóramos colegas de toda a vida. E nesto que arranco de saludalo... Que esa era como teu ídolo, non? Toda a vida foi meu ídolo, porque eu soñaba con 11 anos, tío, con 11 anos empecé a flipar con heredeiros. E unha amiga miña grabou... Sí, pero unha amiga miña grabou o meu primeiro disco nunha cinta a cuando lle Pepa Loba. Eu ese mi majasteino, tío, se aí... Cuidado, iso foi criminal. Despois, tamén, con 20 anos eu tuve un accidente de tráfico bastante grave. Estuve moito tempo no hospital, 2 meses cunha tracción posta, rompín a cadera dereita e tiña unha tracción posta
e non me podía mover da cama. A primeira semana todo un cachondeo porque veñen os colegas e vas contando, din voltas de campana, tal. Claro, vas contando a película e tal, viñeron os bomberos, cortaron o coche. Pero claro, con 20 anos, un tío tan activo como a min e tal, e verte atado unha cama que non podes ver pola ventana que tes ao lado, que non podes ir ao baño, que non caí nunha depresión. Caí nunha depresión cuidado, que é unha depresión antes do que pensas, tío. Cuidado, é increíble, non fai falta estar, sabes, non é moi progresivo, non fai falta que sea moi progresivo, podes caer unha depresión un día pouco. O mellor iso con un accidente, con un mal trago, tal. Claro, un mal trago, estás ali atado á cama e tal, entonces acordando que sacaran o 10 minutos, Heredeiros. Era o primeiro CD compacto, creo que era o primeiro CD compacto que gravaran. Me regalaron un compact disc destes, o sea, un Wallman, que digo compact disc, e regalaron o de Heredeiros. Eu non, o sea, fixeron moita compañía, a verdade, salvaronme da depresión. O sea, a alegría das cancións... Sí, salvaronme, a mí o rock and roll salvoume a vida, tío, salvoume de... Non vai, salvoume de estar mal da cabeza, pero bueno, non sei se de Bueno, vamos tirando. Pero sí, bueno, quitoume a depresión, axudoume moito nese momento. Claro, con rollo que creo sí. que por iso lle teño tanto cariño aos Heredeiros. Claro, e con rollo que te traía, sabes... Claro, de sempre, porque eu de rapaz... Claro, Toñito traballaba en Tardes con Ana, eu soñaba que conocía a Toñito, tío. Contaba a miña nai e miña nai dixía, non flipas, tal, soñaba que varias veces soñei que conocía a Toñito. E esa noite nas tías coñecen a Toñito, saludeino, o sea, bueno, eu só coñecera antes un concepto, pero nese día saludeino, pues, e tal cousa. E arranco a andar hacia o campo e empecé o corazón. Entón empecé a ser consciente, e Dios mío, tío, acabas de ser o teu ídolo de toda a puta vida, e cousa tal cousa, tío. E eu empecé, entón estábamos cenando e dixo eu, buah, tío, ir acabando de sonar, que tranquilo, joder, ir acabando de sonar, que hai que ir a tocar con Toñito e tal, hai que buscalo pola illa e tal. Dixo o meu primo, é unha illa, non vai ir moi loxo, é unha illa, ti tranquilo, non vai pasar nada. Porque non o conocíamos, porque non pasa nada, de feito foi nadando desde as tías a Vigo e a compañeiro na planeadora, tío, así un rollo que hubo de claro, despois un desafío. Dese día e tal, xa viviste... Ese día, estuve encantando con él, tal, cada vez se sella máis cerca, entón un momento da noite que el colle quitas a guitarra e tal, toca a ti, tío, tal, o sea, primeiro dixome, a ver, que canción de Heredeiros sabes, que tal, seguramente non sea tan fan, ou si, vamos a mirar. No, dixeme, que canción sabes de Heredeiros, que a toco que cantas ti, e dixo, eu, a que queres, ti señas todas, e mirou así de arriba abaixo, en plan, flipado, tocamos toda a noite, e dis, a 7 da mañá, salindo o sol, dixeme, joder, tío, de verdad que eres un fan dos de verdad, sabías todas, de joder, cara. E a veces me va, toca a ti agora. E de má guitarra, non sei tocar, non sabes tocar iso, non? Non sei tocar. Pero ningún acorde, sino Mariñeira, foi a primeira canción. Ostras, Mariñeira, ese señor, esa mesma semana cumprín a miña primeira guitarra, tío. Buah, aí foi, entón. A Paquita. Ostras, chamada. A guitarra española de 50 euros, tío. O nombre que pusetes, Paquita. Teño moita cariño. Como Salsador, Teño 8 guitarras, tío. Wow. E todas teñen a súa historia comigo e todas teño moito cariño as guitarras. Bueno, es que... Todas teñen nombre, todas. Claro. Todas, tío, sí. As guitarras, unha vez que empezas a tocar con elas... Eu soy capaz de desfacerme delas. Claro, empezas a coller como cariño e unha personalidade, non? Que teñen, sabes? Sí, a ver, cada unha ten a súa historia, tío. Acompañaron a viaxes por aí, a Valencia, o Ézaro, acompañaron unha chea de sitios as guitarras. Un tema moi interesante, como foi os inicios de Leira Rock? Como surdiu esa idea? Buah, pois mira, os inicios de Leira Rock coincidiu a min Fidel cando eu conocí a Fidel non sabía nin como colleron a guitarra, sabes? Fidel só entendía de facer masa e de botar ladrillos. Que pasa? Díxeme, joder, vou a aprender a tocar a guitarra, vou ir a clase de tocar a guitarra e temos que montar as últimas xeves. E dixen, imposible, eu daquela estaba un pouco hasta os juegos do carallo da música e, bueno, por detalles que me habían pasado con xente, estaba de encargado nunha empresa que me absorbía moitísimo tempo. Xa tamén se levabas moitos anos neste mundillo, non? Foi como que sí, unha tregua aí. Sí, unha tregua. Eu toquei antes noutros proxectos como eran Alén do Son, Kurt Cubión. Pero protagonista era un raro, satisfacieron a papelazo a todos ajareados. Churras, churras, churras. Churras, churras, churras. Era de pelea ni tampoco de guerra. En esos calos con la cresta. ¡Sacaré la varilla! ¡Sacaré! Hay mucho tiempo que estuve aquí metido en pedo, transformando porque estoy muy aburrido. Hay mucho tiempo que estuve
Juan a caballo, son marineros, son proletarios. Desde la escuela ni tampoco son malos. Desde un cuadro levo currando. Conocí a Paquita en Betanzo, bailando dolce agarrado. Escalera, my friend. Escalera, meu rey. Escalera, antes. Escalera, hey. Este ganador la asume un detalle. Está paseando el yate. Oye señor que está pescando. Pero donde tiene el barbo. Lo siento chico, vaya de riancho. El joven entonces buenas tardes. Toquei en solitario, carreguei a súa guitarra. Bueno, estaba un pouco en stand-by, non? Fidel, claro, teu compañero. Fidel aí emperrouse, tío, e eu pasaba, non? Dixi que non quería. Pero Fidel meteuse en clase de guitarra e nun ano o tío aprendeu a hostia, tío. Xusto nun ano, porque cando me dixo fora un cumpleaños que formos. No cumpleaños desa mesma persona do ano siguiente, sacou a guitarra e puxose a tocar e a cantar e tal. E a peña toda que estaba no cumpleaños empezaron a flipar, tío. Guau, que ben vos sale, guau, debíades de facer isto máis tal, non sei que. E dixo, bueno, pues, aí se me empezou a picar o gusanillo, porque ao final levalo na sangre, sabes? Isto, claro. Ao final... Aí foi como que reviviches o veneno do rock and roll dos escenarios telo dentro. E aí empezastes... É como sordiu o nombre, por exemplo, de Leira Rock. Mira, o nombre estábamos ensayando na casa, non? Bueno, espera, seguro porque sodes esforzadores profesionales. Músicos non somos esforzadores. No, claro, por a coñas. Estábamos ensayando na que era a casa de Fidel, e tiñamos a leira, donde ensayámonos, víase pola ventana a leira de Fidel, non? E guau, que nombre lle poñemos tal, íbamos dicindo nombres e tal, e dixo, joder. E dixme Fidel, va, tiramos aí a leira, e pensámosle tal, e dixo, leira rock, tío. Guau, leira rock, e tal, empezou Fidel, guau, leira rock, mola, tal, leira rock, tío. É a verdade que sona guai. Sí, aparte, tamén mola polo tema ese que ten que ver con Galicia, con pueblo, tal. De feito, o logo ten a guitarra e os saltos. O logo non lo fixo un tatuador moi amigo noso, que Hugo, que é o regente do Agacha Testa, que é unha bocatería de Dalí de Coruxo e tal, moi famosa e tal. Hugo, un saludiño, tío, por facernos o logo, tío. Belísimo, A guitarra con os achiños, non? Ten aquí sí, os anchos, a guitarra española. Leira Rock. Sí. Pois moi ben, claro, así sordiu. E logo como fostes evolucionando hasta o vosso primer concierto? Mira, o noso primeiro concierto foi nunha cena que nos invitaron de uns cazadores que había que comer un jabalí. Uns colegas meus. E ali nos invitaron e fomos a tocar, é verdad, saliu moi guai. Gustoulles moitísimo. E ali empezamos... Pero espera, vos aí empezastes a practicar un pouco, non? O sea, ti xa tiñas algúns temas, supoño. Sí, bueno, eu tiña algún tema propio, sabe meu, pero o que máis facíamos era versións de outros grupos, claro. Era o que fixes. Empezastes a practicar xuntos, bueno, contrataron vos para ese día, estabades un pouco nerviosos ou algo? Eu non, pero a verdad que non, porque eu xa tiña moito estable, se como eran colegas meus, pois nervioso non estaba, pero fidese un pouquinho e tal. Despois o concierto un pouco máis serio xa foi na de Borja mo Vikingo, en Ío. Xa foi aí, o que pasa que aí tuvemos moita suerte, petámoslo, tío. De feito, tío, non contaba con que fora tanta xente, e non collera nin pan, pos choripáns, nin nada, e cando se desbordaba de xente. Igual, había xente de todos os lados e tal, e aí xa... Xa xe eufórica, claro. Moloulle verbos. Sí, moloulle. E a xente ría, sempre nos payasadas e tal, estuvo genial. E aí se empezamos a ilusionar, entón se empecé a meter máis temas propios e tal, non? Bueno, sempre cargo unha de heredeiros. Os temas. Aparte que, bueno, xa sabemos que os heredeiros moles moito, mencionados e cantalos e tal. Cal é a túa canción favorita de Leira Rock? Que podes decir, como me mola tocalo, ou que dame alegría tocalo, ou gusto, si que te sientas ben con ese tema. Min má, non sei, porque é como preguntarle a nai cuál é o seu fillo favorito. Sempre hai un favorito. Vamos a ver, non vamos a enseñar as maestras sempre pero algunhas moi determinantes, pero non sei, unha das que lle máis cariño quizás é a Niebla no Mar, porque é así. Bueno, é unha das primeiras que compuxen eu, tío. Con esos recuerdos, sempre conto esos recordos que teño dos anos 80, non? Despois hai outra moi simpática que é Contrabando, que se facemos na pandemia. Fidel na súa casa e unha miña por videoconferencia, en plena pandemia. Contrabando de papel do cu.
Entonces, heredeiros ese, Sí, tío, gracias. Mola. Despois hai unha canción que non a suelo cantar, non a canto nunca porque é un pouco tal que se chama O Vello, que trata dun vello mariñeiro que, bueno, que morre e tal. Esa tamén a compuse na pandemia, pero bueno, acordando un pouquinho dos meus abuelos que foron mariñeiros, os mariñeiros, sí, que pasa que un pouquinho melancólica e tal. Esa fixo os arreglos de guitarra Jaime Maneiro, tío. Jaime Maneiro, en mi caso de aquí, amigo, mandeilla e tal, Juan Carrero, podemos facer fixo os arreglos de guitarra. É moi guai, tío. Claro, porque ti cos heredeiros, despois de tantas vivencias, cantaches con eles. Sí, fixe un striptease con eles. É verdad que está en YouTube. Está en YouTube. Un striptease que fixeches nunha festa, foi, non? Foi no Revenidas. No Revenidas, no festival. Sí, no festival do Revenidas. E antes de Xa fixemos unha boda tamén en Aguiño. E si levo colaborar bastante veces con eles, pois son as cousas grandes que me levo desta vida. Casi como da familia, en plan, con todos. Sí, teño moito cariño a todos eles, teño moito cariño a todos eles. Son os teus ídolos de toda a vida, pero cando os conoces como personas, e ves que ainda son millores personas do que son como artistas, que son uns artistados que flipas, pero cando os conoces como personas, chegas a ter amistad con eles e tal, é increíble. Aparte, non perdín o rollo ese de fan ídolo, sabes? Sigo flipando con sempre os segues idolatrando e tal. Sí, como... tío. Que somos personajes, pero non hemos sentido da palabra, tío. Pero son moi boas personas. Non hai moito recientemente que fomos a Ourense a tocar con Toñito, tuve a gran suerte de tocar con Charlie, o baixista de Los Suaves, tío, increíble. É verdad que tocaste... O rock and roll que me leva dado, tío. Que tocaste... Dolores se llamaba Lola. Sí, tocando a guitarra, Charlie cantando, Dolores se llamaba Lola, con Toñito e con Manu Chef, tío, que é outro fenómeno, sí. Que evento máis guai fora ese, así mezclando a música ca gastronomía. A gastronomía, sí, eso é unha cousa guai. Tuve a sorte de participar aí, en outros que fixeron en Laxe, en algún outro tamén. E despois, por exemplo, tamén tuve a gran sorte, cando empecé a subir os escenarios con Toñito, de cantar para Yosi de Los Suaves, tío. No auditorio de Ourense, que subime Toñito a cantar o escenario, diante miña, o sea, no público estaba Yosi, o cantante de Los Suaves tamén, o sea, cantei para Yosi de Los Suaves. Unha pasada, tío. Despois tamén, bueno, pues, tuve a sorte de conocer a toda a banda de heredeiros, conocer, bueno, pois o Caimán do Río Tea. A verdad, sí. Tamén estaban unha serie de músicos que alucinabas de pequenos con eles, tío, e os conoces. Claro, a mí pasaba así un poquinho, así, ao seguir vos a vos e tal, que como que estaban nese mundillo, bueno, iso xa falo por vos, que sois profesionales, tal. Como que te relacionas, que te vas conocendo a outra xente do mismo gremio e vas conocendo, non? Esa xente que mellor as escuitaches moitas veces ou que nunca, sabes, miras pola tele ou así, que logo son como amigos, non? Sí, o sea, para flipar, é increíble. A mí pasou un poquinho cando fomos, por exemplo, o evento ese que estamos falando que tocaches ti co Jose de Los Suaves. Pois iso, que estaba contigo, que fomos juntos e logo estaba Toñito depois, estuvemos con eles por ali e tal. Que bo rollo, non? En plan, é unha sensación tan... Despois de mirar esa xente, de cantar as súas cancións ou así, e logo andas con eles así como se fodades amigos e tal. Iso é moi genial, iso. De cientos de veces de verla, ela nunca me miró. Esta bella mariñeira era viúva dun patrón, o mellor mariñeiro que pare o povo, dende que o mundo
30 nos fai do naufraxio da roliña nas Azores, 30 nos da tolería da señora Dolores. Aí onde ves meu irmán sigue esperando o patrón, ninguén conseguiu que entender que un mal día. Que concertos de Leira Rock, non sei, teñas máis bons recuerdos ou che molaron, porque tedes que ter... Conciertos de Leira Rock, en todos pasou algo. Que son especiales. En todos teñen a súa movida especial, non? Pero sí que recordo con moito cariño os primeiros, non? En Borja no Vikingo e tal, no Nadal, en Par de Rubias, foi tamén moi guai, porque aí pasei moi ben. Hechas as campanadas, de todo. Presentei as campanadas aí, no meu pueblo, tío, no meu pueblo, a miña xente, en San Sebastián, nas festas do Bao. Aí no teu pueblo é super agradable os conciertos, A xente recóllete moi ben. Non podría dicirche, a verdad, que todos tuveron a súa historia, non? Pero, joder, tío, ahora mismo sin que me ven a cabeza foi no Bao, tío, que se petou ali o torreiro da festa, tío, e a xente, bueno, aí sacáronse fotos con nós, chavalada, firmei hasta cheguei a firmar os sujetadores, tío, o sea, sí. Como mola, solo para non me tiraron. Na cantina de San Sebastián, con Toñito, cando toquei con Toñito. Buah, tío, o sea, increíble. Una bella de golpe, bebé. Revertó yo con un sustillo de tanto crecer. Y una serie de otra serie de más esto no. ¡Todo piso! ¡Piso todo! Que tocastes? Na Coruña. En Mera, en Puerto Martina, tío. Eso tamén lo recordo con moito cariño, tío. Porque chegamos ali estaba vacío. Recordo un taxista de Ferrari que... Sí, é verdad, tío, Puerto Martina, tío. Chegamos ali acojonados, porque non había ninguén, tío, cando chegamos para montar. E dixo yo, tío, joder, tío, ostras, José. Dixo, buah, tío, tens que perdonar que, joder, claro, tan lexos da nosa zona, tío, non vamos a traer a ninguén, e tal. Está todo reservado, o sea, tranquilas. E foi espectacular, tío, xente dali se portou con nos genial, levantouse a xente ali, bueno, xente que viña polo paseo, quedaban a ver, buah, foi increíble, tío. Sí. Perfecto, ese tamén vos fora a ver. Sí, fixestes kilómetros, tío, para ir a ver. Sabe, fora unha, como dixo, unha excursión didáctica, musical. Que, aparte do día anterior, fóramos a ver os heredeiros que nos podaban. A noite anterior fóramos a ver heredeiros a Sobrado dos Monses. A Sobrado dos Monses. Fomos cargados de energía, wow, sí. Que vaya, o día seguinte foi brutal, o oso de Leira Rock. Sí, tío, ainda resacosos, fomos tocar e foi genial. Bastante ben, pero bueno, foi un concierto increíble. Baixo mar, eu vou mariscar, esta herencia que me deixou meu pai. Non son fillo do cura, eso que hai. Non me farei rico por ir ao mar, pero vou me esforzar, mariscador eu quero ser, tirar da vara e mollar os meus pés. Mariscador eu quero ser, en la cofradía todos me van a querer. Esas palmas. Perdoar os pecados, vai no ser Deus. Agora é livre porque quiso ter fe. Perdeuse no norte, atopouse no sur, e foise coa sétima onda de blues. Din que tocou para Cristo e Alá, e Buda apuntouse a facer de xantar, e non deixou nada escrito, colles unha cruz.
maestro, dalle sin vergüenza, hombre. Que cho vida vaiche costar, pois voume facer derrojar, de rodillas meterás, pero antes vai chegar o Bran. Chegou o Bran, chegou o calor, festas e conciertos de rock and roll. E casaron, e foron felices, pero non comieron perdices. Por qué? Por qué? Porque eran veganos, home. Por favor, Rendiño, que morrería un día. E agárrate a min ben, si darling que a moto ferveu, teño tanque cheo de estrés. Fai máis de 2 anos hoxe que non como un pé. Chupa chupa natural de polvorón con tulipán. Lambetada máis, lambe lambe máis. Oh, chupi Juan. Oh, chupi Juan. O guai que os nosos estribillos tamén son faciliños de aprender e tal, e a xente ao final anima a cantar os estribillos e tal. É unha pasada, tío, unha pasada. Eu teño emocionado moitas veces vendo cando, por exemplo, acórdome en Liñares, que fui dos meus primeiros concertos tamén en Liñares, cantando Mariñeiro en un momento, foi unha pelo, tío, eu pensei que iba a ir 4 pelagatos, e foi unha pelo, sabes, sin equipo ni nada. Ter a máis de 50 personas pendientes de ti, cantando contigo tal, cantando a Mariñeira foi mágico, tío. Pero cantando a Mariñeira, todo o mundo cantando ai, la, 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 un momento que a mí se me cortou a voz que me emocionaba, tío. Wow, sí, tío, pero ter toda aquela, claro, eu empezaba eu a miña carreira, e ter a todo o mundo pendiente de ti, cantando, esa energía, esa magia, guau, chaval, que te emocionas, tío, que... Mariñeira, chaval. Mariñeira, tío, si te mazo. Mariñeira, que de ti me conseguiches subir aí a participar un pouco con vos. Sí, claro, tío. Con esa canción, a verdad que... 2006, aí. Sí, musicalmente, tío. Musicalmente. Cuidado, que creo que cada vez que subía nun escenario, por exemplo, que subíamos unha vez cando iba a clases de guitarra ou así, pois só me perdía porque me poñía moi nervioso, tío. Estar diante da xente, tiña como moito pánico escénico. É un vicio, o escenario. E de feito agora, cando me pides para colaborar contigo, subo sin fallo, sabes? Ao principio sí que me costaba, pero bueno, gracias a Mariñeira e a ti, que non sei, que me animaches aí como un fenómeno, tío, como un super colega e tal, que non teñas por qué, e compartides comigo Mariñeira, tío. Antes outros, pois, creo que de recibo, sabes, antes fixeron por min, entón fixeron por outra xente, tío, animar a outra xente, e nos encanta, os legados nos encanta. Esa canción, tío... Las piedras en las bateas, las que me crié de rapaz. Vi asentada no muere, unha bella besar. Enlutada en cuerpo y alma, rompía meu corazón. De cientos de veces de vela, ela nunca me miró. Esta bella mariñeira é a viúva dun patrón, o mellor mariñeiro que parou todo desde que o mundo pensou. 30 anos fai do naufraxio, Carolina nas Azores, 30 anos da tolería da señora Dolores. Aí onde a ves meu irmán, sigue esperando o patrón, ninguén conseguiu que entendera que un mal día naufragou. Ai, la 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 la, la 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 la, la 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 la, ai, la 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 la, la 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 la, ai, la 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 la, la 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 la, la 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 la, ai, la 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 la, la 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 la. Vai un mes como povo, eu mirar caro porto, non vin aí a Dolores, dixeron que o conto está morto. O día do Nadal, un tremendo temporal, correu polo outrora como nunca viron xamais. Dixeron que ia contenta e antes de tirarse o mar, gritou-lle os 4 ventos. Esa canción sempre vai quedar grabada para min e ti, porque
algo moi especial, algo que eu soñaba mellor, como mellor probar un pouquiño de ese espectáculo, así. Sí. Pois, ao final, como que o conseguí, ¿no? Gracias a ti, de poder subir e disfrutar de encima do escenario, cando mellor me rayaba todo, ou non me salían as palabras, ¿no? Rirse, ¿no? Que a xente e tal, ao final, guai, iso é un detalle que... O de escenario é unha droga, probablemente. Mola moito. Pero hai que ser sanos, chavales, drogas cero. Non fai falta drogarse para ser un gran rockero, O sea, iso son... Que é verdad, outro tema. Esos son claro, estereotipos que, mira, eu non pasei nunca dun porro, tío. Eu non pasei nunca dun porro, tío, porque... Eu sou un tío que me gusta máis. Pero a día de hoxe non fumas ni nada. No, e de hoxe non fumo nin casi nin bebo, tío. Non sei de fumar hai 4 anos, non. O último porro que fumei foi hai casi... 30 anos, no, pero hai casi 15 anos tranquilamente, tío. E acórdome moi ben, foi en Malpica, nos Destazo Rock, tío. Que fóramos a ver ao Drogas, e Drogas e Barón Rojo, tío. E no cambio de Barón Rojo al Drogas, eu fumei medio porro e empecé a tolear de que me paraba o corazón e perdín o norte. Dixeron unha paranoia e foi que entendí a vista, isto non para mí, tío. É que é verdad que o mundo do rock and roll, a noite e tal, é un estereotipo socialmente má relación ca festa, con mal rollo e tal, pero iso é depende da persona, depende da persona, tío, non foi falta. Pasarlo ben e cantar non significa que teñas que dar rasta nin tomar nada. Son máis rockero que ningún, se fai falta, tío. Sí, señor. Roqueros sanos, chavales, non ten que ser. Sei que tomar un cubata, tomar, pero despois de tocar. Pasamos unha vez nunha boda que... Sí. Buah, tío, nunha boda de Bruno. Conta, que estas anécdotas verdaderas. Oh, mi má, tío, na boda do meu colega Bruno, tío. Ese rapaz, cando me conoceume uns cuantos anos antes de tocar en Leira Rock, tocando en Liñares tamén. E díxome, oye, tío, como molas, tal día que nos casemos, se ve Candela, Candela é súa muller, vese tocar a nosa boda. 5 anos despois casaron, efectivamente tuve que comprar a miña promesa. E eu xa estaba con ele, 5 ou 6 anos despois, ou máis. Eu xa estaba con ele a rock, entón dixen, pero vou con meu colega... Cumplites a promesa que habías feito. Tío, e fun a tocar a súa boda, pero claro, mes de junio, un calor que morres, tío. 6 da tarde, chegamos nos a montar, abren a barra libre. Todos eran colegas, o sea, todo imitando a beber. Eu fui deixando cubatas por aquí, el jardín todo e tal. Pero claro, cando chegamos a San Roito, pidiño, por favor, tío, ponnos a tocar porque estamos borrachos como a cadena. Como pase máis horas, non respondo. Estamos en coma etílico e non tocamos, sabes? Foi a única vez que toquei tan borracho. Pois, mi má, tío, o sea, incomodísimo, tío, con ganas de vomitar. Así, tío, unhas ideas que flipas. Finei tocando un tema, tocando outro, tío, foi... O guapo foi que a xente estaba de cachondeo e tal, e bueno, pasaron ben, pero que puta vergonha, tío. Entón dixen eu, non se pode tocar tan borracho, tío, sabes? O sea, bueno, mellor, tío, o seu público estaba nesa mesma onda. Claro, eso foi o bo, claro, que o público estaba así cuando máis borracho. Non me cuidaba o mismo. Pero claro, o que non fuera borracho ibas a dar cuenta, estos tíos, que son estes patanes? Sácalos fora de aquí, por Dios. Moi guai, tío, Bruno e Cande, tío, unha boda. Despois tamén tocamos noutra boda que con moito cariño, tío, de Javi e Marta, tío. Ele é baixista de Zoa, outro grupo de colegas tamén, Javi, tío. Un saludo por Zoa, tío, e pa Javi e pa Marta. Outro día pusime con Marta, dime cuenta que era eu, non me saludei, saludo para Marta. Estaba eu empolado, tes me saludar, pítame cando pasas. Tamén, esa foi que foi unha boda, xa fomos máis profesionalmente a tocar, porque nos viron tocar en Bayona, que habíamos tocado con Javi Maneiro, era un benéfico, e eles empezou a chover e tuveron que marchar. Entón eles casaron uns meses despois e nos levaron a tocar a súa boda, tío. E foi unha pasada, tío, de boda foi unha pasada tocar ali, bueno, unha maravilla. El é baixista de Zoa, tamén un grupazo tamén, que tamén son colegas nosos, por cierto. Como mola, tío. Os Zoa, tedes que ir a velos. Joa, sí, de feito, eu creo que fora, cando fora unha festa privada, un cumpleaños privado que me invitaran. Sí, tocarnos con eles. Sí, que guai. No Churras Fest. Sí, correcto. Churras Fest, sí. Bueno, pero ti, o rollo do mar, tal, sei que tenéis o barquito. O rollo do mar, sí, teño un barquito, tío. Vas a pescar, non? Sí, justamente pescar, encanta no mar, encanta pescar. E buceas tamén, non? Sí, buceo tamén, buceo con botellas, fago pesca submarina en apnea, estás moi atado ao mar, sí.
Eso está moi guai. Non me dedico máis profesionalmente, me gustaba moito o mar, pero sí, o sea, son moi aficionado ao mar. Que guai. Bueno, aparte de ti e Fidel, que son esos protagonistas principales de Leira Rock, hai unha terceira persona que é unha parte moi fundamental, é a ¿no? raíz de Leira Rock, tío, que nos mantén pegados ao suelo. É miña muller, Nati. Sempre está aí pendiente de vos, Sempre pendiente, ela pouquiña é as relacións públicas, non? É a Como que manager, di, tío, a manager porque é quen leva a nosa agenda, porque non somos uns desastres, os dous, é quen moitas veces cando se nos vai un pouco olla nos mantén a todos o chan, porque a veces, sabes, somos músicos, a veces nos un pouquinho olla, sabes? Queremos ir a tomar un café, tal, quedamos con algo, vamos a tomar un café, no, oye, quedastes aquí, tal. É que nos fai cumprir os horarios, é quen nos axuda a montar e desmontar, Que un detalle gracioso cando, por exemplo, Fidel rompe algún acorde que... Alguna, rompe tres en cada concierto. Está para cambiar as cordas, está para recoller, para desconectar cable, o sea, para agarrarnos os cables cando a mí se me vai a olla tiro dun cable, cando, buah. Tuve que comprar, obligaronme a comprar un jack inalámbrico, porque como moitísimo. Cada vez que me movía co jack, co cable, tiraba cos pés de micro, tiraba máis casi tiro ca mesa, buah, que lío, tío. Claro, que es un detalle. Aparte, Ela é moi enérgico, pero ela é a raíz de Leira Rock, sempre dixo porque é que nos mantén pegados ao chante. É que nos leva a agenda, que nos leva todo, que non somos uns desastres. Pero moi profesionales, Sí. En rock and roll, sí. Pois, oye, mola moito, aparte. Jova, a Nati, tío, é unha fantástica, Sí. Que vou dixer que ve miña muller, joder. Home, como vimos a pegar, vas a echar Fomos la metendo un poquinho a foco, foise metendo no rollo, tío, e agora é verdade, é un miembro máis, verdad? ela cando te conoceu o tal, que a ti che molaba moito Ela conocí bailando. o rock. Sí? Conocí bailando. Cuidado. Clases de baile, tío. Sí. Hostia, é que lle pareceu que ti fora rockero, que tuveras esta tamén particularidade de Non sei, tocar a e verdade, tal. non sei, ela non... Adaptouse ben. Nunca lle molaran heredeiros, ni nunca lle escuitara nada disso, bueno, escuitara, pero... A moita xente lle pasa iso, que non lle calle molaron, logo... Pero, ao escuitalos. final me tiñen no... Joder, o primeiro concerto que levei foi a ver a CDC a Madrid, tío. E aí xa, creo que... É dicir, ou che gusta ou odias, o sea, ou che gusta ou esta relación non funciona. Sí, ¿no? Sí. Foi un pouco tamén como lle pasou a miña muller, ¿no? Que non escuitaba moito heredeiros, despois de ir con nós a tantos conciertos, xa lle mola. Xa lle mola, así. Que os heredeiros son... El Leira Rock mola. El Leira Rock, hombre, por supuesto. Iso non nos perde. Sí, señor. Outra fenómena, Sí. que paciencia ten tamén con Cuidado, tenemos que facer un pedestal. un monumento, temos que facer un monumento a nosos monumento. Pero bueno, tampouco, oiche, que Que non se un entere secreto, moita que non se xente. entere, señor, joder, Que se non, xa non está... claro. E damos a razón malo. Hay que manterse neutrales aí. Eles non van a ver este vídeo. Esto vai ser en secreto, solo para Sí, é un secreto entre nós. Bueno, pues a verdad que esta entrevista, tío, como... Super cómoda, verdad. Super amena, a verdad, A ver, eso se entre mantiene colegas e tal. Sí, De Galicia estranxeiro, codado. É verdad, suscribimos, porque agora... Suscribimos, tío, é a página aquí deste home e vai Se empezar chega a 50.000 likes, David fai unhas litis aquí como que... En calzoncillos, quedan en calzoncillos, en calzoncillos nada Como máis. los herederos. Pero bueno, sí, 50.000 likes, fago un striptease, tío, quedo en gallumbos. Bueno. O millón en pelotas, tapándome cajita. Bueno, ahora fuera bromas, pues la verdad que sí, la entrevista Súper amena, tío, súper interesante, tío, porque cuando, por ejemplo, para esta entrevista que fixemos, o cuando miro alguna, así sobre un rockero, así unha persona, tamén así un cantautor ou tal, es moi interesante, non saber as súas vivencias, como empezou neste mundo, que experiencias ten, que experiencias levou a cabo despois de todo o tempo e tal. Aparte, nada que decirse, eres un amigo increíble. A verdad que sí. Eres un showman increíble. A mí foi un placer conocerte, tío, sábelo. A día de hoxe eres un imán, tío. Hostia, sí, pues moitas gracias igualmente. Sabes que sempre te lavarei no corazón por ese detalle de sacarme aí, compartir un cachiño da túa magia comigo. Eso, tío. Pues moitas gracias, tío. Nada. ¿Quieres saludar? Que estamos aquí en directo. Bueno, pues sí, vamos a dar por terminar aquí a... Claro que quiero saludar a todos. Bueno, antes de acabar vamos a tocar aquí un temilla. Sí, practicando, vamos practicando. Como intentar, Temiña que nos roubou un grupo famosete. Non vou dicir cuál. Polos anos 70. Ensaiábamos con eles e nos joden o tema, pasaron o inglés e tal. Pero bueno, non vamos tocar a versión original. Forraronse a conta nosa. Non hai derecho.
hai derecho de autor. Pois sí, tío, moitas gracias a De Galicia Estranxeiro, a Ismael por facerme a entrevista, por supuesto. Pero de verdad, quero agradecer no meu nombre, no nombre de Fidel, no nombre de Leira Rock, que tamén é Nati, a todos os fans que nos siguen a todos os conciertos, a toda a xente que nos deu para arriba sempre, que nos apoyou, e que nos siga apoyando. Non sei, podía nombrar a todos, a cada un de vos, pero botaría aquí toda a noite, tío. A xente que apostou por nós, que nos deron conciertos, a xente que sigue apostando por nós e nos siga a todos os conciertos, non sei, a todos, de verdad. Ao final, Leira Rock non somos nós os tres, nin eu, nin Fidel, nin Nati. Fidel e Leira Rock somos todos, non? O rock and roll somos todos. Sin público, isto non valdría de nada. E nada, chicos, un biquinho para verlos en... Contratar a esta xente, que mola moito e son increíbles. E agora vamos mandante miña aí, verdad? Veña, va. Para despedirnos. Veña, vou a intentar seguir a David. Sí, follow the leader. Vamos, rock and roll. Va, veña, va, sí. Os camareros e camareras, mientras nos tocamos, nos divertimos, están borrachos como acanos, él está ahí curando de todo. E os reporteiros tamén. Ela ten unha sonrisa especial que me vai despertar o animal. Está barra do bar atendendo os borrachos do lugar, poniéndole cara de pastora alemã. Como diz? Oh, Dulce María. Oh, detrás da barra do bar. Creo que tuve que trabajar para vivir bien. Ya con cubata de que JB semejante para tomar café. La ve, me peiné, me arreglé y botei para un dandy. ¿Para qué? Para cheirarme. Oh, Dulce María. Detrás da barra do bar. Dulce María. Detrás da barra do bar. Menudo pibón, menudo pibón, Juan. Menudo pibón, menudo pibón, Juan. Juan, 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 Juan. Menudo pibón, Juan. Menudo pibón, Juan. Menudo pibón. Menudo pibón, Juan. Juan, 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 Juan. Oh yeah! Thank you! Seguídeme, suscríbete. 50.000 likes o faz un semi-striptease. Chao, people. Chao, gracias, gente. La